Son a Eva Patiño E isto é Patiño en Twitch Chámame iluso Evo galego uso Ata pra falar coa lluso Non creas que por facerme o guai Pra iso xa teño insta No hashtag California Ou abro conta en OnlyFans É que non é nin medio normal Todo que eu quero é a miña lingua nin que con el amor en cangas pero cando saio a ligar o galego tamén mola abre moito máis que unha porta listo para triunfar no amor e na vida en xeral polo civil polo penal E falei todo este castelán para nada Agora son un puto bacala Na vida coño un xaxe unha pala Pala galego estarás na Valhalla Jala, si, sí, oh, fala o galego Non é difícil fala lo mellor que feijo Pode ser normativo, ser reintegrado Ai, non quero meterme a tua lección Non, oh, non me tangen non é corujoarte con nin tampoco panjo, que non viemos de fora a darnos unha lección, que facemos moitas como máis dun churrasco. Pero se fala so galego, podes tomarlle un casco a gras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar eh, eh non é o idioma da aldea profunda Ningo das vacas meu non te confundas É eh, un no idioma da xente Da xente intelixente Non teño turismo fobia É eh, a xente que agobia Os jode chinchos pra fora Pero se fala so galego Podes tomar de un casco a crasca En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides a un novo patiño en Twitch da Lobeira Today, Arrincamos con moita enerxía este novo ano. Feliz ano novo a aqueles que é a primeira vez que sintonizades a Canle. Eh, ben vida a nova xente que lle deu a seguir onte durante durante o, o, directo que tuvemos nos Luns de Tea, ese novo programa sobre misterios, sobre lendas, sobre a morte, que é iso de, do que ninguén, case ninguén, quere falar. Eh, a Paulo Fernández Miras, que teremos aquí no Patiño en Twitch dentro de mes e medio eh, a Castrexo 33 e a Fiz Pimen grazas polo seguimento dadelle a seguir que é gratis se queredes, dadelle a suscribirvos que non é gratis pero co Prime podedelo facer gratis tamén e eh, imos pasar a darlle a benvida, benvida, feliz ano novo, Eva Patiño, Uh, benvida ao teu programa na Lobeira Today, o Patiño en Twitch Ah, malo lugar E benvida, por certo, tamén a Pilar Ponte, a profa que hoxe ven a falar de que, Eva? De que nos ven a falar Pilar Ponte hoxe? Porque hoxe vimos quentes, xa, vimos quentes hoxe, porque é un tema candente no Patiño en Twitch este imos falar de ensino, que é un tema que a min me gusta moito. Ensino, o galego no ensino eh, é o que xurde, é o que vai levando a xente no chat, comentade no chat o que vos parece o que vamos dicindo e o que imos contando. Eh, eh, vamos a ver. Vamos a ver, porque isto é un programa, como lle chamo eu, que dixeron algúns que lles gustaba moito a definición, corríxeme, Pilar, se si non é correcta, Pero este é un programa de improvisación filolóxica. Entón, como é improvisado, como é un dos poucos programas improvisados que ten a Lobeira Today, eu vou che facer, vou che facer a pregunta, non? Eh, eh, cal cal é a saúde do galego no ensino galego. Ola, boas noites. Eu xa pensei que me ia preguntar polos chícharos, estaba toda no. preparada. Eso nas conversas. Eso noutro programa. Claro, bueno, que tes o dimes? A ver, tes a primicia de ter a dúas patiño en pantalla. Que me dixes? Sí, porque eu son Pilar Ponte patiño. Toma ya. ¿Eh? xa. Eh? está. Pois, pues, pois pues patiño cuadrado, diñele que poñe. Patiño cuadrado. Patiño, patiño cuadrado. <laughs> que os saibas, que saibas. Eh, Oxe estive mirando o tweet Tive un curso pola tarde, pero estive mirando un poquinho eh, Aí o, os chíos de, da Patiño E cando vino que tal poñía, dixen Ai, mi madriña que me espera oxe pola noite Que mira, troxe, eh, mira o meu suadoiro Para que vexas por outro lado eh, para que Madame bexas, susceptible A ver, cuidadinho co que dis Entón Eixa, digo, xa, xa volvo, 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 a recibir por todo. Que, todo. a ver, profa, isto é, é moi forte, porque é neofalante e profe. Claro, eh, elevámonos ben. Bien. <laughs> non, non, elevámonos ben. Eu tamén quero dicir que unha cousa é falar e outra cousa despois son as persoas, Ves? A profe mesa eu somos amigas, eh, neofalante e claro, profe. Efectivamente, e admiro moito como profe, ademais que o sepado. No, A mí no, moito no, como no, profe. No. peloteos diante das cámaras non, eh? Vamos a ver, que non, profe, que, est... no, que non é non é profe das miñas fillas, non é para que máis aproben nin esas cousas. Aquí, prove, <laughs> aquí ver, tiñamos, aquí ver, tiñamos ver, ningún guión, eh? Aquí non tiñamos ningún guión e vos está desaltando o guión a Toreiro. <laughs> no, eu, eu fixen, eu fixen, Ninguna eu fixen unha pregunta, Eu fixen unha pregunta e a min non se me fai caso nin xa que si eu son patiño, que si tal, que si que que profetan guai, que non sei que cale a saúde do galego no ensino galego, por favor, pilar. Eh, a ver, pois estamos en pandemia ou estamos? Non é boa, non é boa, non é boa. Non. E logo a ver, eh dentro da saúde do ensino en galego, non é o mesmo se falamos do ensino en galego do que se fala no ensino, de como se imparte o galego, é dicir, aí hai, hai moita cousa, moita cousa, moita cousa que tratar. Moita, non? moita cousa que tratar. Eva, tes algo ti, ou sigo? Eu non sei como a saúde do ensino... Eu son un mal exemplo para falar da saúde do ensino, porque... Do, do saúde do galego no ensino, porque eu, sabedes, as miñas fillas son castelán falantes, sempre falan castelán comigo, pero, por exemplo, a maior, no instituto, fala galego. Fala galego ao punto de que a teñen castigado na, na aula de, de sí. lengua castellana, que me parece maravilloso, de verdad. E, eh, e son, claro, vivo, vivo... A ver, eu vivo isto, a mellor, nunha pequena burbulla, porque no instituto das miñas fillas, eu as veces que teño ido, podes falar galego. É así, en xeral as nenas menos un par de profes, todos falan galego. A nena ata que veu de alta a profe de mate cos libros en castelán, a profe falaba galego, era era a máis reintegracionista daquela. Eh, non o podo contar da propia experiencia porque sei que é unha burbulla. Si, sí, a ver, claro, Carballo, no, a ver, Carballo non pode dar medida eh do que o ambiente lingüístico dos centros de, de de ensino secundario en Galicia. Pero tamén é certo que tampouco son medida aqueles centros onde se fala todo en castelán. É a cuestión tampouco, é que temos claro. realidades, moitas te, temos realidades eh nos centros de ensino completamente diferentes. Mirade, eu este ano, bueno, levaba 10 anos na Pobra, non? Na Pobra do Caramiñal, este ano eh comecei a traballar na no Félix Muriel de Rianxo con tan poucos quilómetros de diferenza e non ten nada que ver a realidade sociolingüística do alumnado. Non, obviamente, e que pero de que... que... Pode haber da pobra reanxa. Pero que pasache, pasache en Neda, ti en Neda no, no... hai dous colexios públicos dentro do, do Concello de Neda, non? Hai o colexo público de San Isidro de Neda e hai o colexo que é o, como dicir, bueno, vamos de chamar urbano, pero non é... Non é moito máis urbano que outro, sí. pero sí que é certo que está no centro da vila e o outro está como na como nuestra radio, como na zona rural, noutra parroquia, na, na, vale? Máis cara ao centro, cara á zona de Labranza, etc, etc. Ben, pois nun que está en Maciñeira, no lugar de Maciñeira, indo o camiño do Roxal, en Neda, eh, fala, falábase de sempre máis galego que no, que no grupo que lle chamaban a o San Isidro, no que no San Isidro de Neda que estaba no centro de Neda, que se falaba máis castelán por influencia de Ferrol e todo isto. Entón, Si sí que é certo que a, a realidade sociolingüística cambia muda moito, muda moito. De feito, eu no Instituto de Neda tiña moitos mestres que eran de que eran de Coruña e non falaban galego. Un saúdo aí. A ver, fácil, pode ser da Coruña e falar galego? <laughs> o sea, que claro, se si xa tocas malo, canto tempo, a ver, canto tempo le vamos falando? Dez minutos si xa, Estamos na frase xa lego a Coruña mal imos, eh? No, iba a che dicir, che claro, dicir que, que, eso... que reúno todo. O de Coruña foi gratuito eh, Ia che dicir O no, de Coruña é profe Que mal, que mal me pode pasar, non? No, eu eh, ia che dicir que non crees que quizáis unha das cousas, a min, por exemplo, a min, non, unha das cousas que me chocaba moito era que unha mestra a min me falase en galego na aula, un galego que eu para nada me soaba como o galego de meu pai, que era de Bergantiños, da zona de Cabana, ou o galego de miña aboa, que era un galego de sempre, non, de, de, da zona de Cabana de Bergantiños, a min non me sonaba igual, non me soaba igual, soábame a galego como artificioso, non soaba a galego, soaba como cunha entonación diferente, non? e despois atopabas esas mestras ou eses mestres falando en castelán entre eles eh, polos, pa, polos corredores ou, ou por aí. Yeah. E a min e a min dábame un vuelco, dábame, sabes, dábame unha volta todo porque dicía eu, jo, que mal, non? É dicir, non tiña a conciencia que teño agora da lingua, porque eu era castelán falante por influencia da miña nai, pero sí que me resultaba chocante que para darnos a, a clase na aula utilizaran algúns deles o galego e despois, sen embargo, falasen en castelán entre eles. A min, a min caíame como, como ese como ese herói do, do pedestal, non? non? Non che parece que o mellor moito é iso, porque eu cheguei a escoitar claro. de xente de non, no, eu é que non che falo en galego porque xa tiño suficiente galego no colexio durante a semana. É que, a ver, hai algo que se chama, a ver, hai algo que se chama a coherencia actuación. Eh, e precisamente comportamentos como a, como a esses, o que fan é eh, destruir todo o que tipo de hecho facer dentro da aula. Hmm. É dicir, eh, nos o que percibimos, calquera de nós o que percibe é a verdade, percibes a verdade. Entón, cando ti eh, te amosas incoherente, é como se eu, resulta que estou, me tiro aí 50 minutos dando unha charla de que eh, debemos ter eh, un entorno cuidado e tal, e a continuación saio da clase e tiro, e tiro calquera cousa chan e a deixo aí tirada. De que valeu a charla? De nada, por que? Porque non foi acompañada dos meus actos. O típico médico que ven a falar de que non hai que fumar, que é malo para a saúde, e despois sai da clínica e encende un cigarro. Sí. pero bueno, pero se sai da clínica é diferente porque tamén te dereito aos seus vicios na, vida, na súa vida privada. Sí, pero, pero sí que sen, caso, pero no que, que sei sendo doutor no caso do profesorado, eh, eu cando dou a mellor algunhas docencias que dou para profesores, eh, xente que vai ser que vai entrar na docencia, sempre sempre digo, eh, un profe de galego ten que asumir que da, eh, ser profe de galego é algo máis. Hmm. Decir, eh, ti un profe de inglés fai da clase, xa, pode falar no que que sexa, que non entra en coherencia, porque fai dentro da clase. Agora, un profe, un profe de galego que sae da clase, fala en castelán, eh, está na súa liberdade persoal? Sí. Está valendo de algo que fai? Non. O revés, claro, está che... sendo contraproducente. Eu cheguei a escoitar, eu cheguei a escoitar Pilar que hai un que unha unha profe que dá lingua castelá, lingua galega, dá varias asignaturas, non? A sí. nenos da, da, da primaria. Uh -huh. eh, de dar unha clase de galego en castelán. Ollo ver, aí, cousas, ben, sí. te, sí, tenense visto cousas moi raras. Isto sucedeu en Vigo. Claro, pero eh, hemos ver. <laughs> a que, vamos a poñer claro, en, en, contexto, pensar, en, ¿no? en, contexto sociolingüístico. Xa me metí na coca coruña, <laughs> agora vou me meter un pouquinho con Vigo. Hemos ver. Eh, eh, hemos ver. Eh, hai comportamento, hai comportamentos a moitos niveis que non son correctos por parte dun profesional. Ese un. Ese un. Hmm. S1. É, decir, é que é máis, é, cae nunha ilegalidade, porque eu, eh, desde sempre ti tes que impartir a, a docencia dunha lingua co, co, con, esa lingua como lingua vehicular. É dicir, eso non, non hai por onde collelo. Non, non, é, non ten que ver xa con unha cuestión lingüística, ten que, ser, ten, ver xa con unha cuestión legal e, por suposto, con unha cuestión de respeto. Uh -huh. e, oxe, é, é dicir, oxe iso é inasumible, porque afortunadamente hoxe tanto alunado como o, o as nais e pais son conscientes tamén dos dereitos que teñen. Claro, pero pero aquí entramos nunha cousa que ten dito Eva por aquí, que a pode dicir ela tamén, estás moi calada, Eva, xa empezamos. Estás atendendo sí, sí, de? estou recibindo, estou recibindo. Eh, eh, mira unha cousa. Eh, o que me contaras a min aquela vez de que de que claro, se si, si hai maioría de que os pais queren a educación a educación en sí. castelán, pois a a comunicación e todo o rollo en castelán. Estableces en castelán sí. porque como non hai maioría de galego e todo e a maioría poñen indiferente, sabes? Se si hai máis de castelán que de galego, ao final como os indiferentes van coa maioría, pois pues, eh a, a encuesta eh é as, a encuesta que che fan é trampa, non? vai, en, en que lingua fala o pai, en que lingua fala a nai, e que lingua se usa na casa, cal lingua usa o neno? Eh, as respostas, bueno, as respostas son castelán, galego, ambas ler dúas. Esa é a resposta trampa, porque hoste, claro que falan as dúas linguas con tres anos. Só faltaba, son bilingües, claro que que falan as dúas linguas. E esa é é a resposta que, que mata o galego porque hai, mm. cada vez eh, eu estuvino prestando no Consello Escolar e chamoume moitísimo a atención o, o, último ano o anterior, sexto cando me chegou o o, o proxecto agora non me sale o nome Ves, xa desconectei sí. de todo eso sí, sí. E, viña cuns gráficos donde salía cada curso cal era a lingua vehicular. E a min chamou moitísimo a atención, porque viña a porcentaxe de castelán falantes, galego falantes. Aos infantil xa eran todos castelán falantes. As tres aulas tiñan o castelán xa como lingua vehicular, que son precisamente os que veñen da casa, non? Claro. Eh, eh si Ainda eh. non están tan influenciados pola escola, eu, hostia, en Carballo e tal. E logo falei no que a directora do centro e falou ela de que de cando chegou ao coli, pois chegou, colliu a miña nena en, en primeiro, a cando uh -huh. marchou a miña filla, como se revertira eso en, pois no que dura unha primaria. E ela, porque eu cando cheguei aquí, e, o galego por, por goleada, son seis anos, eh? e os de infantil xa eran as tres é un cole unha liña, as tres aulas tres, catro e cinco anos a lingua vehicular xa era o castelán dá moito que pensar claro, eh? porque, porque diste o da, o da coherencia actuación no, no tocante aos mestres de, de, de galego no? vale pero eu vou pilar un pouquiño máis, porque eu fundo a xeración que ainda estudou, eu tiven a sorte de ter bueno, a sorte, non sei se a sorte ou a mala sorte, pero eu penso que foi sorte de ter un mestre de mates no instituto que era reintegracionista. Entón, o Nacho dábanos as retas do ponto variável H ao ponto variável G e tal, bueno, X, chamáballe o, o X, bueno, moitas cousas destas, non? E as leis e todo isto, a lei del hópital, a lei de Lagrange, todas estas leis matemáticas tamén non las ensinou en galego reintegrado. E a coña é que eu despois, claro, eu despois, como xa sabedes moita xente que anda por aquí, eu despois entro na marina, vou, fago os meus cursos na marina, mariñeiro, cabo, cabo primeiro, ascendín a súa oficial por concurso oposición, posición, non se esquezan, fixen un concurso e despois fixen unha oposición, unha segunda oposición para ascender a suboficial. E fixen dous anos de curso nos que din matemáticas, análisis acústico, porque son da especialidade de sonar. Entón, todas estas cousas, vale, eh, tiven que utilizar as matemáticas. E esas matemáticas en galego non me impediron practicar esas matemáticas en Cartagena, que era onde estaban as miñas escolas, no? a, a escola miña. Entón, aí morre xa ese ese discurso, no, da diglosia de de no, é que claro, matemáticas é que como vamos dar matemáticas en galego non vai a ser que dous más dous non enseño o mismo que dous más dous. É que por exemplo, no a ver, no tema que comentabades, por exemplo, de ta lingua vehicular en infantil, é que eu aí néguo a maior, é dicir, a cuestión é a cuestión é, é nos, no, non non ensino non sempre temos que eh, mirar cara onde imos. Eh? Cale, é que, que ale, que ale o noso objetivo? Que queremos pretender? Pois pues, cosanos do ensino obrigatorio. Que pretendemos da poboación, non? Que un cidadán ou unha cidadá eh, que se educa, que se educa neste territorio, que se pretende da educación. E aí a lei está moi clara. O que se pretende, o lagato, o que se pretende é eh, que, eh, que o que di a legislación, ter cidadáns igual de competentes nas dúas linguas. Hmm. E todo o demais ten que vir atendendo a a ese obxectivo legal. É dicir, porque ser bilingüe é ter a mesma competencia nas dúas linguas. Claro. Se non tes a mesma competencia, se non te desenvolves igual de cómodo, de, de solvente, e coa coa mesma calidade nas dúas linguas non és bilingüe. Claro, entón, estamos falando de que cada vez hai menos nenos bilingües. Efectivamente. Entón, eh, o sistema educativo, dende a miña perspectiva, o que ten que atender é a ese objetivo. Entón, se eu teño que atender a ese objetivo, estou tendo unha, unha evolución da poboación como a que está describindo Eva, o que non podo é, no sistema educativo, meter unha lingua vicular que vai afondar máis precisamente na desigualdade claro. senón que claro, claro. o sistema educativo ten que ser compensatorio. Ten que ir precisamente a nivelar aquilo que, que está desnivelado. E, lógicamente, claro, que ser xusto o contrario, cando en todos... en ao revés. Ti queres dicir que cando moitos elix, eh, dixesen, porque non é unha elección que o seu fillo é castelán falante, se hai máis castelán falantes, deberían usar como lingua vehicular o galego. É dicir, usar isto ao contrario que usan. Claro, eu a mellor non vai ser moi popular o que teño o que o que o que quero dicir, pero o que quero dicir é que eh debemos aspirar a que se cumpra a legalidade. E ser garantistas eh, en eso, hai moitas sentenzas, eh hai sentenzas xurídicas que que fixeron eh jurisprudencia no sentido de que o dereito é do educado. É dicir, os son os dereitos son dos alumnos, non son dos pais. E aí a xustiza pronunciouse moi, moi clariña. É dicir, eu que teño que protexer é o dereito do, do alumno e da alumna a ser educados nas dúas linguas e, dar, e, e que teñan eh, as dúas linguas. E despois se alixirán. Porque se non... Te, a ver, se ti non dominas as dúas linguas, non, non vas a escoller, non, non, non podes escoller. Non estás en situación de escoller. Se eu teño... Eh, eu sempre poño o mesmo exemplo, pero se eu teño un, un sofá moi cómodo, e unha butaca moi incómoda na casa, non me vou sentar na butaca, vou ir para os sofá que me como. Porque, a ver, os humanos somos así e eliximos claro. así. Entón, sí, sí. para que unha persoa poida escoller, o primeiro que hai que garantir é que é bilingüe. E para garantir que é bilingüe, nos, o que temos é que meter medidas compensatorias no ensino. E, e que o objetivo de que ese aluno e esa aluna se sean bilingües está por riba das preferencias lingüísticas de seus pais. Obviamente. O efeito de que saiba matemáticas está por riba de que seus pais que eran ou non xeran de matemáticas. Porque o que prevalece é o dereito do educando, o dereito do rapaz e da rapaza. Claro, então, eh, mais... máis... Meter, fa, eh, tomar medidas para que iso se cumpra. Uh -huh. Mas iso non se está cumplindo, entendo. A, eu, a, a cuestión é ir aos centros de ensino mirar a competencia lingüística dos rapaces e das rapazas nas dúas linguas. Non, vamos, eu penso que non habería nin que entrar nas aulas. En moitos casos habría que mirar a competencia. En moitos casos. Claro, dígoche, en moitos casos e voume sobrar aquí moitísimo, eh, que eu meto unhas zocadas da hostia, pero en moitos casos non hai nin que entrar nas aulas. Somente hai que falar co profesorado e xa sabe un o que vai ver nas aulas. É dicir, Se eu empezo a ver eh, pronomes mal colocados, eh, castelanismos por un tubo, galeguismos por un tubo, etc., etc., ao final sei o que, vou, o que vou a topar dentro da aula. Porque por cousas da vida, pois pues, teño nenos tamén. Non, non teño nenos meus, pero teño nenos de arredor. E, e eu, xa eu dixen a Eva moitas veces, xa o comentei neste programa moitas veces, os que seguides o patiño en Twitch xa os coitastes isto, pero eu digo sempre, dame moita mágua dame, dame moita magua o, o perder eh, ese tempo simple para o pasado, sabes, que, que eu facía sempre, porque eu era castelán falante, pero eu decía ya jugué, ya estuve, ya fui non dicía, ya he ido ya he jugado, ya he estado, non falaba así nin facía entonacións eh, castelans cando facía unha pregunta Sabes, non pero subía ao final a intuación. Non entraron, pero esos tempos compostos non entraron polo ensino. Sí, eh? Esos tempos compostos. No, no, eh, entraron as canles de debuxos animados en castelán. Exacto, <laughs> entón, para loitar contra iso, non che parece que o mellor toda a educación, xa non a metade, toda a puñeteira educación tería que estar en galego para loitar, para loitar con todas as armas posibles contra esa invasión do castelán ver, e que en que terras do galego. Defendendo. A ver, eh, que o que ten que haber é eh, un proceso de inmersión lingüística, que é o que se demostra que funciona. Agora, en pola por la tarde, estive nun curso precisamente de tratamento integrado de linguas. Tanto a, a legislación que estaba, como a que ven nova, a lo noé, vai por aí. E aí que se defende? Aí non se defende que haxa monolingüismos en tres linguas, non, non, aí que se defende é que haxa un ensino integrado das linguas, pero partindo de que lingua? Partindo da lingua minorizada, para que? Para conseguir o final precisamente a igualdade de competencia nas diferentes linguas uh -huh. Outra cuestión é que queiramos aplicar o que a lei xa di e o que ven dicir a nova lei Claro, porque a nova lei recurta aínda máis, non? recurta en que sentido? Recurta ao galego. Non. Non lle recurta ao galego? Non, de, de, principio non. Espero en, que non. Entón, digo, pero hai unha nova lei, hai unha lei anterior e hai unha no, nova lei, ou esa que nova lei está... Estaba, non? Eh, eh, no caso da Loloe, eh, segundo os borradores, pero temos aquí temos moita sorte que temos aquí o experto que está por aí Pablo, que o que non no lo pode aclarar. Segundo, eu teño entendido, ainda pode ser, mirade, eu, na legislación ata agora sempre houve o no que o ensino directo de mater, da materia de castelán e a materia de galego. Sempre é, se, é, o que se corresponde é que as horas que haxa dunha lingua tenas que, que ten que haber as mesmas horas unha outra lingua oficial. Iso é o que é a materias de linguas. Outra cuestión é o resto de materias que aí depende da comunidade autónoma como se les isle. Vale, pero neste a situación catalá coa do País Vasco coa nosa. Claro, claro, claro. Mejor, é que non sei, é que é que a min isto xa che digo, a min sempre sempre me deu no, nos últimos eh pois mira, levo falando galego dende aí cinco xa, bu 4 ou 5, non me acordo ben. Eso é bon. E, e o caso é que é que nos últimos anos dame moita mágoa iso, pois escoitar eses sotaques, eses acentos eh, a hora de falar eh, que son foráneos, que non son daqui. Sabes, escoitas a un rapaz. Eh, hai unha evolución, hai unha evolución rara, lle vou chamar na fonética, porque a ver, a, a miña filla fala galego fora da casa. Mhm. Uh -huh é, é filha miña, a min xa me sentistes falar O pai, falo vai, é toda a familia Quero dicir, ela cando comezou a falar galego A mellor, en quinto ou sexto, é? De primaria Que eu empezou a falar na escola É o que falo eu sempre do neo falante Que non é tan neo porque, porque o tiña na casa Ao final está falando unha no, lingua no. na que estaba E fai pouco, bueno, fomos uns amigos, e daquela, claro, ela tiña que falar galego porque lle vergonza falar o castelán cos amigos. Eu íbase un pouco desimulada escoiteina e dei me conta que ningún deles ningún deles ten, Home, a ver, eu a mellor tamén, como diría a miña nai, carhouche moito o acento, non? Pero ningún deles tiña esta fonética berantiñana, este este acento bravo que temos, ningún, eh? Falando hmm. e teñen a geada e eh falan, pero xa no a, a os vogais xa son outra cousa, tá? e usan os putos tempos compostos, xa. Nos tipos de dios falan en o galego delego, e meten o tempo composto. É unha guerra que teño nas clases sempre, é a reivindicación de dos trozos de letais. é dicir, que falen con geada, que falen con seseo, e dame moita coraxe que non o fagan, que non fagan. Eu non o fago porque non os teño pero sí que me, sí que me gustaría, quiero decir, molaría máis, pero non os teño. Das podes, podes coller muller. Quero Iso é máis difícil, eh? Iso é es máis difícil que cambiar de lingua. Mira, mira eu, eu teño un, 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 amigo destos que tamén empezou na adolescencia a falar galego. Eh, veu fai anos vivir pa Carballo e un día estábamos así tomando unha cervexa falando, falando, e non sei que empezou a falar e dixo dúas veces pircina. Pircina. <laughs> Colli o rotacismo. Colli uno, porque eu, era unha conversa... E houve un momento que eu quedei máis así, porque me chamou a atención. Porque ele, por exemplo, a geada, pois... Pois non, porque é certo que se a mamá te sai -sí moi ben, ese non é moi... Ese non... E dixen, dixen, dixen yo dixen Non, non se dá xeito de si. A xente que non a ten, non lle dá xeito usar a geada. Pois, e despois dixen hostia, fulanito, está parecendo piscina. Dixe piscina. Dixe-lo dúas veces, agora desta última non, dixe piscina. E ele, está semindo, diu é que, é, é, o rotacismo si sí que hai moita acomodación ao dicilo, non? É, é, moi... É máis fácil dicir piscina que piscina. Non? Eh, a hora no, de colocar. Alguén, con rotasismo, Que foi o que eu sí. <laughs> que piscina... Piscina, Digo, para, para, nordías, para, alguén con, para alguén con rotacismo é moi fácil, é moi doado dicir piscina. Para min é piscina, porque non me sale piscina. Non te sai. Eu vai, eh, uso moitas veces o, o que hoxe alguén comentaba no Twitter de eh, paleofalantes que din buenos días. Non? Eh, é certo que é unha das cousas que... Eu é as cousas que ainda hai pouco que empecé a decir bo día. Buenos días, dijo, pero se si vives nunha zona que hai rotacismo, xa se ve que este lo vale falarte porque vai a decir buenos días. Non vai a decir buenos días, vai a decir y, buenos y, días. Os vellos, os vellos usan moito buenos días e e buenas bueno, noches, días. ojo, mi, miña sogra, miña sogra larga o buenas noches como unha interxección para dicir alabai, sabes? Sí. Meña, pa, hasta Aí quedas. Aí quedas. Buenas noches. Sabes, o mellor está falando en galego, tal non sei que, dixo, é, é, dixo non sei que, ali na cara, é, eh, ala, buenas noches. Sabes, como a quem? e ali o dixo o plantado. Que quería dicir con isto que un día que falamos, cando deixas de ser neofalante? Eu, por exemplo, este paisano, dixo bueno, ahora estás que te lo carné de falante, xa. Claro. Deixa de chamarte neofalante. Cando asquiras os uns trazos dialectais porque estás nunha zona e acabas, é aí, Pero, bueno, xa temos unha nova caracterización lingüística, aquí o novo sistema Celga 24 que xa Eva Patiño para instaurar en que momento deixa un deser neo falante. E con tantos que... brazos de aletais pasas polo xame de Eva Patiño Falante con muletos. <laughs> Pero eso sabes por que di. ¿Sabes por qué di? Porque ¿Por qué? ela ten a, dian, dentro dela ten a conciencia esa de que os neofalantes somos falantes defectuosos. Então, claro. ela claro. necesita <laughs> continuamente que seamos falantes vos. No, espera, vale, yo voy, no. voy silenciar, no, no, no voy silenciar no, no, o no. micrófono. Vou silenciar o micrófono, eh, Eva. No. <risa> <risa> non, no. Eh, eu, eh, A ver, si, sí, bon, a miña filla é neofalante. A a salvación está todos estes nenos, é que nun momento se volvan neofalantes. Eu teño o meu traumiña porque fomos precisamente a xeración que que pomemos os os trazos dialectais. Entrou-nos pois sí. entrou moi ben o discurso do, do normativo e daquela que eu fago sempre esa esa parodia dos que iban á universidade que disti, pero poder seras de Malpica, che, eh, que falabas así. E, e levas un puto ano na universidade e agora de repente pois falas e neutralizaches todo iso, tá, e disti. Oh, Eu penso que hostia, iso foi e iso foi que nos cargamos eh, moito nese sentido, e temos lo que recuperar. Falaba o falaba cunha cunha veciña eh unha veciña que ten o Celga 5, bueno, sacou o Celga no seu día e toda a pesca. Que eh, viña por 29. De feito, de feito gustaría metela nas conversas, pero non quere porque porque foi cantante do grupo Saraivas e estivo moi ben, moi ben sellada ao tema do do dun certame de canción escolar que se facía en San Salvadoriño. Por Niño. favor, veciña de Frank Incorpórate a estas bostras, o caso, tío. o caso é que falábamos unha vez disto e ela sentíase super fatal porque a filla eh, corrixira lle mogollón de trazos dialetais de San Sadurniño cando estaba a estudar o, o Celga. E resulta que a filla pues, rematou, rematou estudando. Eh, re, moitas grazas, Usamama. Eh, resulta que rematou indo para Santiago estudar coido que filoloxía ou algo así e, e dixolle e veulle a dicir a mai que xa lle vale, entendes, correxir os trazos dialetais porque resulta que os trazos dialetais son normativos e, <laughs> e, ela, e ela e os dicindo, iso non é normativo <laughs> É que Pero, un digo, momento veu... que, nos, que nos calou moito o, da, o, o discurso do normativo calou nos moito Eu digo, a nosa xeración, aí podemos moito moito na na lingua porque porque si, sí, porque a xente deixou de falar así ao final, pois eh a ver, hostia, cando de que lle teño, camin esta xente, sabes? Viñan aí corregirte, viñan, da, digo, pero concho, pero se nos falamos así, eh a miña, hasta o, o debate, ese da geada que me te, que me que me tiña, digo, pois mira, um, eu non sou capaz de falar sin geada. Quero dicir, podo falar nun ambiente formal, se mañan, non, non, sei, no traballo, no traballo eu, pero agora estamos aquí tomando un viño, pero déxame en paz, concho, déxame en paz, que que a filología así, vai, carallo. Eh, no, esta xente deixou de falar así. non, mm. pero, hemos ver, moitas veces dice, claro que a xente deixou así porque a corresía na escola, hemos ver eh, cada, cada, cada un que treme do seu e eh, pode ser, ser certo que houve algunhas eh, prácticas educativas mal entendidas no sentido de que non se focase ben como tiña que ser o tema de ensinar a, a norma estándar da lingua ¿verdad? e, e outra cousa é eh, todos os prexuizos que actuaron no sentido de se a mí me corrixen en castelán non teño nada que cuestionar porque eu nunca nunha, nunha aula vin a ningún alumno cuestionarlle nada a ningún profe en castelán en cambio todo o que se diga en galego pero cousas é dicir, o dos buenos días eh, Ajá. e cousas así e discutiron a min este ano e dices, a ver Eu dixen sempre, vale, pero é que sempre, que é sempre nunha lingua? Que é sempre nunha lingua? Che, eu non che estou dicindo que ti non fales galego, pero digo che, que se queres falar un, un galego nun registro oculto, non podes dicir buenos días. Agora, que ti che que se me digas buenos días se estamos falando galego, non hai problema. Entón, E tamén houbo moitas ocasións que actuou o prexuizo co tema dos trazos dialectais pero o prexuizo do, do, do auto-odio é dicir, sí. eu vale eu quero sí. que o meu galego agora como que se xa máis fino mm, Entonces, más, más, más más cultito, máis culto incorrecto son os trazos dialectais aí tamén tivo moita culpa, tamén hai que decilo os modelos lingüísticos que se puxeron nos medios de comunicación Sí, Porque moi diferente teria sido se, cando comezan eh, a radio e a tele galega, temos presentadoras e presentadores que eh, teñan geada e teñan seseo e poidan eh, dar un telexornal con geada e con seseo. Xa, pero para iso teríamos oye. que ter presentadoras e presentadores que foran galegofalantes, non que foran galegos de no, barriga oye, gorda, no, no, como no, no, decía Castelao. Aí hai de aí hai de todo. Claro, claro, pero, tamén moito mito. Pero o rollo de que hai de todo é que hai de todo. E os que sí, non, os que non, que a min, que a min fai moita graza isto, hai moito, hai moito presentador na galega que que non, que non, as súas redes están en castelán, as súas páxinas web están en castelán, todo o que fan está en castelán, salvo cando están diante da cámara. E iso é, eh, volvemos ao que ti citache antes, coherencia da actuación. Se si estás vivindo dun medio público para difundir a lingua galega, a lingua galega ten que estar hasta no váter, no papel hixénico. Mira, mira Fran, unha cousa que a min e eh, a ti nos poida parecer eh, máis ou menos coerente ou correcto eh, un certo tipo de comportamento. Agora, eh, hai xente, a ver, o galego, tamén como calquera lingua, como calquera lingua, hai xente que vive da lingua. Hai xente que vive da lingua, hai xente que ten profesións lingüísticas. É, hai Aí moita xente que ten, hai correctores, hai tradutores, hai moita xente que ten profesión lingüística. Mm. En este en este caso, traballar eh traballar nun medio de comunicación é tamén unha profesión lingüística. Entón, en certa maneira, claro que sería o ideal que a xente que traballa na, na telegalega pois exercese eh, sempre a súa galeguidade. Eso sería maravilloso, pero tamén mm. temos que eh, eu creo que tamén temos que ter a capacidade de saber diferenciar É dicir, eu, eh, eu o que non tolero é eh, que me chamen dun medio de comunicación público no seu horario de traballo eh, non, to, non tolero. tolero que non me queda outra. Pero quero dicir, o que, o que me parece mal é eh, me chamen da galega falándome en castelán. A que, en que, castelán. teño, me, teño que dicir que me pasou moi pocas veces. A min pasoume, de, das, das tres que me chamaron, dúas pasoume. A, a mí non, a mí non. Pero debo dicir que non un... debo sí. oio, unha cousa, un disclaimer. Debo dicir que non foi a galega a que me chamou, senón unha productora que traballa para. Pero bueno, tampoc é o mesmo. Pero quero dicir <coughs> eh, un eh, unha cousa é que eh te chamen estando no posto de traballo logo, eh, outra cousa é como cada un poida ter as súas <laughs> redes sociais ou poida levar a súa vida. Eso eh, aí o que haberá que ver. É, Por que esta persoa despois abandona o galego cando sae de traballar? Si, sí, eh, imos ver. Unha cousa imos moi ver. moi diferente, unha cousa moi diferente é Franda Lobeira, que é un tipo de sansa do que decide pois poñerse a capa o escudo e a espada do do galego e defender o galego á morte e ir co galego hasta os seus últimos días, vale? e e se se en alguna rede social utilizo castelán, pois pues utilicei no e o carallo, e unha cousa moi diferente é un personaxe público con con repercusión e estou falando, non estou falando dun tipo con 1400 seguidores en Instagram, eh. Estou falando de tipos con 5000, 6000, 10000, 15000, 30000 seguidores que é mesmo, é que se en se as Instagram, que que te da galega, que que sexeas un traballador da galega. Claro, é que a min, a min o tipo claro. que limpa o ruedo da galega, dame igual, como se si falan su ajili. Entendes? Pero o que está poñendo a cara a min que veña, por exemplo, e é un exemplo, non sei como fai, pero eh, que veña Xosé Ramón Galloso e me fale en galego no programa, e despois o resto da comunicación que fai o tipo nas súas redes sociais, que non fai, que de feito usa o galego que fai nas súas redes sociais, que fai no, no seu día a día, cando vai pola rúa, cando dá entrevistas a medios galegos, etc. etc. Que cambio o castelán, para min, di pouco. Do, e conste ver, que Ramón Galloso... É unha cuestión que... tamén de ética. Sí, para exactamente, aí aí vou, aí vou, ¿no? Independente, el claro que pode facer o que queira, que de feito fai, E no? claro que que, que a, a, galega aproveita moito o tirón de moitas de moita xente de redes sociais en castelán para traelos a programas en galego que mal falen o galego, pero así traen a máis xente a ver a galega, independentemente de que esa persoa vai a promocionar o galego ou non, que normalmente é que non, porque cando... lle dando unha volta que vola a mellor. Digo, cando a crianza que está vendo, imagínate, e vou poñer o exemplo polo que me cabrei no seu día, Eh, resulta que en vivir aquí saía unha, unha rapaza que era eh, leñadora eh, la, a leñadora galega tal, non sei que, moi bien leñadora, patrocinada por Estil imaxe de Estil, todo, toda hostia tal, e, e a tipa falando galego uf, daquela maneira falaba galego, vale? falaba galego, si, sí, soaba galego, pero non moito e ahora Frank, que é moi curioso, porque son moi curioso collín o teléfono, fun a buscar a tipa en redes sociais, en Instagram precisamente E todas, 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 todas con mayúsculas, con, con letras grandes, todas as súas publicacións eran en castelán ou en inglés. Non había a primeira en galego, salvo o Día das Letras Galegas e pouco máis. Eh, Luís Dávila, que ten un contrato con Usbarna para facerlle tiras cómicas, para Usbarna tamén, para a mesma compañía para que traballa esta rapaza. Luís Dávila faille dúas tiras cómicas, unha en galego e outra en castelán. E mete as dúas. Usbarna publica as dúas, a de galego e a de castelán. Entón, a excusa de que non é que como traballa para Usbarna, non pode usar o galego. Esa non me vale. Entón, que fai a galega promocionando a esa rapaza con 36.000 seguidores, que ca, como haxa cativos vendo a esa rapaza, ou cativas vendo a esa rapaza, e a busquen en redes sociais, van ver que co galego non, non chegou a 36.000 seguidores. Entón, eso non che parece que xenera tamén ese escape do galego? Se dicir, mira, é que o galego non chegou a ninguén. Non. A ver. Imos ver. Eh, a, Aí está a cuestión de se a galega ten que dar conta só dunha realidade galeguizada ou se a galega ten, con, ten que dar conta de toda a realidade que hai en Galicia. No, a galega ten que promocionar a lingua galega no sí, seu sí, artigo sí, sí. No, 4. Pero a ver, pero non, pero refírome á hora de levar convidados. É es que eu creo que é eh, moi importante diferenciar. Eh, cando eu eh, son traballador do medio, cando eu son un un, un colaborador, hm mm, a cando son un convidado. É dicir, Eh, para ben, un traballador do medio, e un colaborador asido dun medio que ten unha lingua de expresión, ten que dominar esa lingua de expresión. Ah. Outra cousa é un convidado. Porque o que non podo facer é eh retratar só a realidade daquela parte da poboación que me falaba en galego. Eu creo que que, no, que que non, que non, que eso non o debe de, que eso non o debe de facer a que non o debe de facer a galega. Outra cousa non... que cando eu, es, perdón, outra cousa que cando eu teño que chamar a un profesional e teño 25 profesionais e 12 saben falar perfectamente en galego, xusto vai a escoller aqueles que non o saben facer. Eh, aí vou. Aí vou. Eh, iso entón, que che quero dicir? Que, que pasa moito, que pasa Podo levar, e podo levar a esa a esa a esa leñadora porque por lo que sexa, pois pues, é moi conocida ten unha atracción social o que sexa, e falar con ela, E outra cousa é que eu, colla, me contrate a leñadora para que faga o programa. Claro, creo que son cousas moi diferentes. Non, non, a ver, o o o vivir aquí non é non é contratado, é eh. seguramente, pois pues, chamárona, contactaron a conta conta e tal. tal. Si. Sí. <laughs> Perdón. Digo, a a, a Mira rapaza a con, o sea, chamárona seguramente, igual que chamaron a Lucía e as Slora da cascarilla, igual que chamaron a moita máis xente pero o tema é que eu non vexo unha boa praxis aí. A min, a min dá má sensación de que non están obrando ben. A min é a opinión de Franda Lobeira, non é, sabes, non non vou non non. non non vou deixar de seguir a ninguén, que de feito flipei o día que Moncho Lemos comezou a seguir a Lobeira Today. Flipei moito. Por iso hostia, está o tipo que programa a Radio Galega Música e que programa contidos en en TVG, está seguindo a Lobeira Today en Instagram sabes? E eu dixen, bien? Pero, pero claro, a min caeu, dixo caeu bien, no mito... Dixo ben? Bien. <laughs> dixo un bien con a Berta. <laughs> pero caeu, me, pero caeu meu mito de Moncho Lemos cando de repente albisco un pouquiño na súa redes e tal, e todo está en castelán. Entón, refírome, Mira. o mellor, eu igual per... que eu, perdón, Eva, remato e xa, hmm. igual que eu, descubrí moitísimas cousas por, por, abrazar o galego, non? Imolo dicir así. Igual que eu descubrí moita cultura, cheguei a moitos eh, pequenos medios de comunicación que o mellor non vira cando era castelán falante, moitos grupos de música pequeniños que fan música moi chula, etc. etc. Igual que cheguei a iso, grazas a abrazar o galego e a empezar a comunicarme en galego o máis posible, etc. etc. Quizáis esa xente non, non será xa non que o faga mal a dreve, sino que o está facendo mal por non dar ese paso de cambiar o galego en todos os ámbitos da súa vida, e deixá-los somentes no ámbito profesional, entón, claro, se o resto da túa vida escoitas a, a, a Juan Pardo e a Camilo Sexto, pois claro, obviamente nunca vas a escoitar nao por exemplo, nin ese ZR. Mira, Fran, digo eu chuevo. Digo o chuevo. Vou, <laughs> vou, vou de te dicir en castelán, vou te en castelán, como se for esa xente, xela xuda se la suda. Quero dicir, non, que, non, non, quero pensar iso porque me enfada. Cabeza. Non lle dar un media volta na cabeza. Suda ya porque, porque non, non lle dar un máis volta na cabeza. Eh? Eu nací na miña casa, eu sempre falei castelán, teño a oportunidade de traballar aquí. E ahora digo o que eu opino sobre eso. Teu vega, profesorado, dame igual, os rastreadores telefonistas do Sergas, o, o celador que te leva á porta do quirófano. Eh, vale, para pa ver que... Funcionarios, os da TVG, profes, os de sergas, os de... funcionarios, están ao servicio da xente e teñen que ter un compromiso social a todos os niveis. É como a lei, precisamente, si sí, que protexe sobre o papel a lingua, Pois atendendo a lei teñen o compromiso de falalo. E todos esos que saen e son imaxe eh, tá? pois teñen que ter un compromiso. E se non, devo vos dicir así como falo eu. E desfrejar como a min. Porque eu precisamente cando atendía a clientes destes de barquitos veleros de, dos portos deportivos pois eu tamén les hablaba castellano, entiendes? Porque eu me corría pa aquí. E agora vou frejar e falo como me cona, porque isto, eh, e daquela tamén te esa opción, nin estar na televisión, nin ser profesores, nin, nin pa que vos presentades a celador dos Erjas, podedes ir frejar como a min, e habláis el castellano, e a nadie le parece nada del outro mundo. Así vos lo dijo. Compromiso social. Quedache calada, Pilar. No, estaba pensando, estaba pensando que decía e digo, claro, pero é que o compromiso social precisamente é compromiso, non é unha briga É dicir, eu o que eu o que, aspiro é que eh, precisamente esa xente se dea ese, Eu non creo que, que lle dea igual, eh? eu non creo que xa ninguna persoa eh, do ámbito da comunicación que, que lle dea igual e que sexa Una, algo casual en, en, en que lingua utiliza nas na nas súas na súa redes. É unha escolla. Outra cosa é que o que lamento é que ha xea xente que sendo imaxe do medio de comunicación público en galego, escolla usar o eh, escolla usar o castelán nas súas redes. Eh, agora eu mm, son non, eres cosa, non eres tan radical como a min. Non eres tan radical como a min. No, no, non é ser tan radical, son <laughs> respetuosa con iso, porque, a ver, é eh, eh, como vos diría eu, eu quero que todo mundo veña polo bo camiño, <laughs> pero polas boas. Claro, sin bimbio, ti non queres levar bimbio nin aguilloada, non queres levar no. aguilloada pa dar no cu a xente que vai polo bon camiño, ti queres que, que te sigan, claro, si, sí, eso intentei no eu durante moito tempo, que viran os vídeos, que a xente vira as cousas, que sin facer, sin rexoubear, sin faltar, sin sin meter merda, etcétera, etcétera, pero a xente non quere iso, eh? Non, pero mira, pero aí mira, quen ten que poñer os límites aí non é a persoa privada. Aí quen ten que poñer os límites son as regras do xogo. É dicir, Claro, pero as regras Calquera mira, mira, calquera persoa na na vida dos medios de comunicación. Calquera persoa que, hai sexa imáxte dun medio de comunicación, fai calquera cousa que se vexa incorrecta públicamente, e deixa de esa imaxe dese medio de comunicación. Claro, pero quen decide iso? Se hai unha oposición de por medio. Quen decide iso? É dicir, ten que haber un tribunal, ten que ten que haber unha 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 investigación, ten é dicir. Non, pero, eh, pero quen que decide? Teñe que ser decido eu, porque se o si decido eu, entón no sentido de que eu xa sei onde me meto. Pero se me meto, eu quero ser imaxe pública deste de medio de comunicación, ten que ser con todas as consecuencias. Sí, eso sí. Claro. Sí, sí. É dicir, pero Ronaldo, claro. pues digo, digo, Cristiano Ronaldo, por moito Cristiano Ronaldo que es sexa, non pode contratar cunha empresa, unha publicidade dunha maneira e despois poñer esa empresa podre, verdade que non? A parir noutra, sí, eso está claro. Vale, non pode. Pues, pois, eh, pero quen quen establece previamente as condicións? A empresa. eu sí, que bueno, teño que poner, eh, as condicións en que se vai desenvolver un traballo antes. O que non podo é, unha vez Xa. comezado o xogo, eh, imporlle eh cousas unha persoa do seu ámbito privado. Hmm. Se non, non, se iso non está pactado previamente. Pero é que, de que a ver, pero, pero que eu non eu non estou, eu non estou. tamén pode vir e dicirme, a ver, a conto de que esta este é o meu horario laboral, eu no meu horario laboral cumpro co meu traballo a conto de que se me xixe a min que fora do meu horario laboral teña un comportamento ou outro. Pois eu diríalle, porque se nota, porque se nota que non falas galego en todos os ámbitos da tua vida. Nótase cando falas galego na, na tele, por moi ben que o fagan, por moi vos intérpretes que sexan, nótase quen o fala habitualmente e quen non. Nótase, porque no, se o noto eu se si o noto nota. eu con 4 ou 5 anos de galego falante, teno que notar un paleo falante de toda a puñetara vida. Mira, Fran, notase os neofalantes, pero os, os paleofalantes, non se les nota. Porque o mamaro... Oi, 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 oi. Eva, Entende. Eva, que lle ibas dicir a, a Pilar? Digo, que dixo ese no, paleofalante. que Que se si non eu non, non teño claro que cando realmente eres imaxe pública, vale? E aí si sí que separo esos funcionarios dos outros, dos sergas, que realmente a condición non este xa, non este xa aí no papel. Quero dicir, é como eu agora chamo eh, xa, eh, aos Sergas. Eh, xa te pregunta, se quere ser usted atendido galego, é pulso. Já despois di, hola, buenos días. Eh? Eu falo de galego. E entón ti dixen eh... que quería ser atendido en galego. Eu, eu de verdade que non entro nestas jarras non? Porque o bueno, cumplir, cumpliu Porque me está atendendo eu estou falando en galego É eh? o mellor era todo eso Non, non En non, realidade, cumpliu, en realidade perdón, non, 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 cumpliu. Non, Pero bueno no. Non, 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 quer dizer, non son moi radical eh, Unhas esas cousas, Da que le digo Pero esa persoa sí, A estas altura resulta que agora nesas cousas, no, no, non no é radical. radical. Nesas cousas. Eu esperei, eu esperei oito no, horas para que me chamara mira. Renfi e me atenderan galego, pero pero non é radical. Eh? Non, eu quero dicir, eu de verdade, eh, é a, a, non, lle, non, lle, non lle vou enseñar a falar a unha telefonista do... Estou falando dos Sergas, que é o que está máis de moda. Pero igual, da deputación, aí en tempos de pandemia que tuven aí que falar ca deputación, eu non lle vou dar escola a esta xente, sabes? A, a mí non me pagan por dar escola eh, pero eu eh, sí si que entendo que están obrigados a facelo é eh, que sí si que está pactado de antemán outra cousa é eh, que despois precisamente haxa unha manja ancha porque eu, de verdad, que xa por non discutir sabes? Que non si sei quen publicaba si no para, entenden, ben, pero bueno. non sei quen publicaba hai tempo eh, un, un análise <laughs> coido que foi ou un colexo ou unha universidade que fixo un análise de, dos tantos porcentos de música que poñía Radio Galega Música, ¿no? e que apenas se diferenciaba do outro tipo de radio, é dicir, porque levaba como un 60, un 70% de música en castelán e en inglés, e somente son 20 e moitos, 30% de música en galego. Cando, cando o orixe da radio galega, da televisión galega, da radio galega música, é a promoción do galego, non? Entón, era curioso iso. Pero, bueno, estamos nos indo un pouco do tema, porque hoxe falábamos, hoxe falábamos, escola, hoxe falábamos tele, do ensino. A tele sempre educou, a, a tele sí, sempre educou. Sí, educou, Eh, ata agora, edu... no, ata agora no, ata xa hai uns anos educaba a tele. Agora xa a tele deixou de educar, eh? eu creo. Agora educan máis estas cousas, sí. Agora educan sí. máis os sí. educa tweets, educan a... máis educa bueno, os... No, aproveitar este inciso, esta, esta volta o tema que vamos a facer, Para dar las gracias a Sil Rodeiro, para dar las gracias a Pedro Grandariz, porque son nuevos lobeiristas, eh, nuevos seguidores de canle de, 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 de Lobeira, no Twitch en galego. Bienvenidos, bienvenidos a, a Lobeira Today. No sé si no en cambio, incluso a Lobeira TV, lle poña, pero <laughs> Todo llegará. Pero bueno, chegará. Eh, estamos ahí. Okay. Estamos ahí. O que ia dicir é eh, que nos estábamos indo un pouquiño do tema, estábamos nos indo mm. do, do tema da, do ensino, e aquí Pilar Ponte veu a falar do seu libro. Eu, mentira. <laughs> non, veu nos a falar tamén, como dixemos no, no, no chío, nos a falar tamén de algo que, que ela promoveu dentro de un principio e que vai comenzar en breve. Que iso? como como naceu? De... Como pero naceu? Ainda que xa ha hecho no? preguntar a na conversa, pero como naceu iso dos 21 días co galego? Pois os di 21 días co galego naceu, eh, bueno, xa conto tantas veces, a ver eh, eu estaba dando clase na pobra e tiña ese pequeno problema que é que o alumnado non fala en galego, non? Uh -huh. eh, entón eu vi a lei, vi via os objetivos, vi via que en cuarto da eso, vi via que non chegábamos non chegábamos onde había que chegar E, entón, dixen, pois, hai que facer algo, hai que facer algo que ten que ser de falar e de divertirse de... e así. Entón, andaba eu polo, polo Facebook tamén e dixen, pois, nada, vou facer... Eh algo que se xa de falar, un objetivo que se xa falar, e voulle pedir axuda a xente famosa para eh, para que me axude a animar a miña rapazada a facelo. E de feito, eu sempre presumo que o padriño dos 21 días é, eh, é, eh, eh Agustín Fernández Paz, que estreou a cámara do seu iPad comigo para dedicar un vídeo eh, para eh, ser padriño dos 21 días. E estaba por aí, estaba por aí Pedro Brandariz que nos fixo vídeo. E eu alucinei porque a golpe de Facebook e empecé a mandar hola, son unha profesora do IES da Pobra da Cara Miñal e quero facer isto cos meus alumnos se me enviase un vídeo, etc, etcétera, etcétera e alucinei alucinei, alucinei coa cantidade de xente de famosos, de escritores de, de presentadores de, coa cantidade de xente, están aí os vídeos que se poden ver que así, polas boas sí, que eh, sem problema tal que mandaron, que mandaron o vídeo e eh, antes, eh, esto xuntaba ser, é que os 21 días non son teñen son obxectivo lingüístico. A ver. Os, os 21 días por un lado queren que que non fala fale. Fale, si. Sí. Arrinque a falar. É dicir, dar, o que está claro é que eh, o que se necesita para, para arrancar a falar fundamentalmente é un ambiente amable amable coa, coa lingua un ambiente no que ti non sentes, sintas que estás facendo ridículo que podes rachar aí, e como os demais Ajá. están na mesma situación, que non se xa violento, que se xa un, un contexto amable. E sí. para os que falan, para os que falan, que eh, se mantenhan na fidelidade lingüística, porque agora o problema que temos tamén, que eh, estamos, durante uns anos incidimos moito nos neofalantes, en xeral, todo era conseguir en neofalantes, pero tamén nos esquecemos un pouco, Eh, de que os falantes hai que mantelos porque non é, por exemplo, no caso dos rapaces e dos adolescentes o problema que temos é que están abandonando, están abandonando o galego entón, sí. desde o principio, tamén, o outro objetivo é se falas, que continues falando e que axudes a que non fale a falar é dicir, eu sempre eu digo eh, nos 21 días, sempre digo rapaces mira, é que ti es que entén o tesouro da lingua se ti non o repartes a que non hai porque a lingua é un tesouro que hai que repartir se quedas con el, esmorece entón é fundamental é fundamental o traballo o activismo lingüístico dos, dos galegos falantes porque ah. e, e, e funciona o efecto multiplicador e funciona a presión de grupo para ben e para mal e, en, en ese caso os 21 días que buscan que se xa o grupo o que axude cara ao galego É dicir, en fronte ao que pasa na maioría de situacións ao longo do ano. Pero que os 21 días tamén o que buscan é un achegamento á cultura galega. Porque, mira, cando era moza, cando era estudante de secundaria a na prehistoria, os profes de galego eran profes de galego, eran profes de cultura galega. Claro. É dicir, eu aprendi o que era Galicia nas clases de galego. E os profes de galego eran moi conscientes de que era ese era o seu papel. Miro que nos di o Moisés aquí, que di que non coñecía a túa cara. Pois Moisés, xa estás tardando ai, en, ir, era, Moisés, en, en ir, ai, claro, a túa estás sí. tardando en ir ver a conversa co coa profa que xa está tamén, xa xa, xa hai un tempo, eh, que que tivemos por aquí por pola por, la, por las conversas da Lobeira. Entón, Pero, sí, eh, sí. eu sigo como rollo. Entón o oh, é moi importante tamén ese labor que se facía de ensinar a cultura galega, quen o fai agora? Porque é certo que o galego se estendeu a outras materias. Pero nós, por exemplo, eh, comentaba eu eh, outro día, le veis iso a Valea Vermella dos videoxogos aos rapaces de cuarto. De que vale, eh, nós agora temos unha oferta cultural moi importante en galego. Pero si eu teño por un lado un montón de rapaces que lle gustan os videoxogos e teño por outro lado un colectivo de xente en Twitch que está xogando e falando de videoxogos e teño unha, unha revista de videoxogos en galego. Pero se, ses, eh, se os suxeitos e as realidades culturais non se coñecen non solucionamos nada. Por que? Porque eh, o meu banepsa, Ola, que se me vai. Non podo evitar ler. Non, ti fala, ti non vale, atendas os, falo, os comentarios. Leo. Eh, eh, se si os rapaces non saben que esa realidade xa está existindo en galego, quedan coa, coa sensación de que o mundo dos videoxogos e o galego non son compatibles. Claro. Entón, é moi importante que os rapaces coñezan o que se está facendo, o que está existindo en galego, porque antes falábamos é que en galego había moitas cousas que non existían agora hai moitísimas cousas moitísimas realidades atractivas e, e logo a cultura clásica, dicir, a cultura en sentido amplo é dicir, ser galego, é, falar en galego non é só cambiar de código lingüístico é acceder a outro mundo é, unha persoa que chega a Galicia e fala en castelán ou chega a Galicia e fala en galego chega a coñecer dúas realidades diferentes. Si, sí, dúas galizas distintas. Porque sí. ti, cando comezas a falar en galego, e eh, aprendes no, unhas realidades e unha parte, por exemplo, da produción cultural que de outra maneira non coñeces. Hmm. E iso é moi importante. É dicir, non é só eh, decir, bueno, é que durante estes 21 días íamos cambiar de, de código lingüístico. Non, non, non. É que durante estes, estes 21 días E ímonos poñer os lentes do galego. É dicir, ímos falar en galego. E ímos e ímos ver a realidade galega. Debo facer un apuntamento a isto, sí. porque moitas veces acontece e no é Non me dixes que ac... me vale co eh... dos 21 días. Non, non, digo, que... Digo, <laughs> digo, eh, no, no un apuntamento o que estabas dicindo, porque moitas veces non é que agora haxa moitas cousas, moita oferta e antes non a houbera. Sí. É que moitas veces xa había antes pero ninguén facía por vela. Bueno. É dicir, eu a raíz de todas as eh, escollas, todas as colleitas que fixen de, de novas canles en galego, etcétera, etcétera, eu descubrín que antes de a miña canle e antes de outras moitas canles que se dicían as primeiras en, había moitas canles facendo contido en galego, o que pasa que non tiñan difusión porque non había ninguén difundindo esas canles. E o que non se coñece, é, o que non se coñece como que non, non, é como, existe. É como se non existe, sí, É como sí. se non existise. A bueno, ver, eu teño ímos, ler agora para a xente que vai escoitar isto en podcast, ímos, ler aquí Gracias. que nos dio Moisés Pombo que a, a, mí non me aprenderon moito da, da cultura galega nas clases. Eh, recordemos que Moisés é de Vigo, se non me equivoco. E, Moisés, eh, que moi novo tamén, é un estevo, tamén, Estou, falando eh... de unha realidade de xa pretérita, Moisés. Isto E Vanepsa, xa, xa parar, vanepsa, vanepsa que vende de ser seguidora, nova seguidora da Canle, benvida vida a a Lobeira Today. Dinos que, opa, Fran e Pilar, eu tamén lle pedín axuda a un famoso para que a rapazada fale galego. Pux, a ver que famoso será. Pois moi ben, va ter moito éxito, a mí funcionou. O Moisés fala no eh, o outro día no directo del, eh, falando de roubar froita, dixo, así que os vellos faciades eso, chamou os vellos a todos. Eh, Facedemos a idea os anos que ten. A ver, pero que Moisés é, Moisés é moi novo. Eu, estu, eu estive, sí. eu desvirtualicei a Moisés aquí en Madrid. Eu desvirtualicei a Moisés aquí en do Madrid. Do 99. Mira, é, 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 do, é do 99. Iso é insultante, ser do 99 é insultante, <laughs> E, e Moisés é moi novo, estiven con el pero, pero é, un, é un bon conversador a verá, a verá que traer a Moisés sí. Pombo aquí a Lobeira Today e botarlle unha falada A, ah, sí, sí, neso sí, que estabas falando da da cultura, e non é por facerlle a pelota fran por estar aquí. Eh, teño que dicir que, por exemplo, a túa Canle, Orgullo Galego, eh, foron dos, están sendo dous medios de comunicación onde eh eu, polo menos, descubrín a moita xente galega interesante que descoñecía por completo. É algo que para min é moi é moi de agradecer. Estades facendo unha un labor cultural a ese nivel increíble. E que queden eses vídeos que non estén son os directos, e queden aí e despois os podamos usar desde as clases, é maravilloso. É eternamente agradecida. Nese sentido, e non son desconscientes eh, do do peso e calidade que ten eh, ese material ese material. E unha outra día falando con, cun con outra profe comentaba e que ti queres, eh, queres explicar hoxe o que é unha tertulia e non tes non tes exemplos na televisión para explicar de unha forma correcta o que é unha tertulia. Bueno, xente, pois pues nada, hasta aquí o patiño en Twitch, aí se que retirar en todo alto. Non é, eh, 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 todo, é eh, todo circo, é eh, todo circo. é, <laughs> no, eh, queres explicar o que eh, é unha tertulia onde a xente respete as quendes de palabra, a xente non faga circos, etc. etc. E fale pausadamente dun tema, a min decideme mm. en que programa atopamos iso. No, no, xa non, xa non. Fai anos, fai anos que na tele non hai. Espera, que vou tirar un anzol. Vou, vou tirar un anzol aquí. Eh, Moisés, eh, tens que vir o patiño en Twitch, e falamos de neofalantes, neo é o que xurda, porque además ti és neofalante e neofalante dos É neo, neo, que é que no, no, no escoita. Es é novo, é neofalante e ademais vive e traballa en Madrid, é dicir, a ver, non é non é un entorno do máis fácil, va. É pa... de er, er Vigo, naciou en Vigo, criouse en Vigo, non ten nin aldea, eu son moi moi fando, moi sé. Se es esta, esta que de verdade, oi, por favor. Hay que ver o Playa. Moisés, verdad que si, sí, Moisés, digo aí que son moi fan Si sí, dende que lle reventacho directo dicindo cona tamén. É que o Twitch tamén xa non, ah, non É o momento que Moisés está pensando Algún bueno, usar, mellor non telos Por certo, por certo Debo dicir que, que Vanessa e, e, Vanessa de Atios Que, que imos eh, Dende a Lobeira Today imos ah, colaborar É Vanessa de Atios sí, Uy, e, a, a, a Lobeira Today Imos colaborar cos 21 días co galego este ano. Estou super encantado porque vai ser a miña primeira charla diante de de rapazada. Non sei nin de que llevo nin de que vou falar. Vanessa, non teño nada escrito. Eh, coa mesma fago un show de improvisación ali tamén. Cando fomos a Atios, que vai que vai é un centro dos que vai participar este ano nos 21 días. era a a reunión era unha cousa pensada para dúas horas xa non recordo cantas horas estivemos ali, e que gozada, que gozada de profesorado, unha maravilla, unha maravilla. viñamos vine, encantados, e mira que dinda tiñamos que tirar desde Valdoviño ata Ribeira, eh? que, es que se dí así. Unha maravilla. <laughs> unha mira, que di, mira, que, mira que idioma aquí, que, di, que o Moisés plantexa tres retos xuntos. Podemos chamarlo Moisés Combo. <laughs> Falaxes de tirar un anzol e, sí. un acordo Que quería comentar hoxe neste patiño en Twitch Pero como non son palabras Que eu oira Eu non as oín sí. eh, Un amigo meu eh, Volviu a empezar a pescar E daquela foi comprar señuelos. é como se, como se din os señuelos en galego? Daquela sí. de por, por fin darlle moitas voltas teño. E fixeches mo acordo que dixeches, vou tirar un anzol. A min anzol é unha palabra que non me non me vira a lingua para dicila. Vale, no. non me de non a me gusta. Anzol. De sempre. Si, sí, pois non me non me vira. Vou voles dicir, oh, que despois pa vai, vai mo acordo, Va, eh, eh, sirve vos, Bueno, aquí no, a, a, no Amazon, a, a, no Amazon sí. en portugués eh, o que o señuelo o que non é só un anzol, senón que leva un mm. peixiño, sí. aparecen como iscas. Kit de iscas, iscas para a lura. Kit de daí ven o de isca e a... lura. En a, en a rag, temos isca. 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 Vale. O rinoceronte traduce sí, como reclamo. Rag. Sí, claro, porque eu, eu de feito dicíalle, un xeñoa lixeira un reclamo, pero temos palabra isca. e como o vino Amazon Conza. en portugués, digo, se temos na rá é maravillosa unha isca para ese que ten un peixe. E logo as outras formas son amocelo, brinca e bica. É un sentira Bica. Dinos aquí madia levo que nos bica tamén. Pues mira, mira canto aprendemos, sí. porque estamos xa entrando, estamos xa entrando a piques de entrar, quedan dous minutos para entrar no dicho Eva, que é o o programa no que Eva nos comenta palabras e vos no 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 chat e de xogando a ver se se adiviñades o que é. Eva, bueno, es, que nos non valían porque non son miñas, no, estas... eu eu nunca as dixen nin nunca lle sentira a, a ninxen. E cando vin no Amazon, vales, porque busquei, mercar fun buscando, non? Levo levo semanas con isto, eh. Non vos parece que cheguei aí correndo, eh? A que mira o Amazon, eh, que ferramenta lingüística tan poderosa. Sí, sí, sí. Eh, mira o que nos di aquí busco, o Moisés. Por un portugués portugués dei con esta e témola no. narrar. Isca, isca. Mira o que eh, nos di o no Moisés, a a a tirada que lle fixemos que di que que el acepta o convite. E, e, di tamén que igual de seguir en Galicia seguiría a ser castelanfalante, claro. É que moito moito dos galegofalantes que nos facemos galegofalantes fora é por morriña moitas veces. Por morriña ou por ou por desprezo de moita xente. No meu caso había un pouquiño de desprezo de algunha xente que andaba de arredor dicindo que o galego non era unha lingua, etcétera, etcétera. Tamén axudou bastante esa xenreira que me entraba a min etcétera, etcétera. Entón, dinos aquí a Banepsa que todo o que diga vou, vai molar, a ver, a ver se si non me lío moito e nos aburro, que é o que máis medo me dá aburrilos. Eh, di o Moisés que cando se fan os 21 días co galego, entón, por favor, Pilar... Comezamos o 1 de febreiro este ano. A data non é fixa. Nós non temos data fixa porque temos que adaptarnos ao o calendario escolar porque teñen que ser 21 días seguidos, en vacacións polo medio, bueno, hai unha serie de condicionantes que favorecen eh, que favorecen que actividades saia mellor. Entón, este ano, comezamos a semana que ven, comezamos o, o día 1 e vai ser do 1 ao 22. Bueno, porque a 22 é a clausura nos centros que participan, non? Pero digamos que os 21 días son do 1 ao 21 do de febreiro deste ano. I di aquí que Madia Levo a min pe, a no pedironme no un unha un, un, <coughs> un, un, colaboración para os 20 días co galego. Olé. É claro, enfermei aí de covid, é eh, certo que fixen o vídeo, eh. Que que ween... Pero bueno, estamos aí. Non sei sé se si cheguei a tempo ou non porque me li pero sí pandemia. Eh, mira o que nos di, mira o que nos di aquí o Madia alevo, que di que son palabras dificilísimas as túas, Eva. Entón, que che parece se si comezamos xa? co xogo de xogos Vaya. o, o, o concurso de concursos de dicho Eva Eva vai ir dicindo palabras vale Eva vai ir dicindo palabras e eh, eu cando a diga vou na escribir e vou fixar un comentario aquí debaixo sí, en, o chat, en o chat tedes máis ou menos arredor dun minuto para poñer no chat o que vos parece <laughs> o Wordle difícil, digo, sí, María. Dice, eh, tedes te un minuto, no claro, tedes un minuto para dicir máis ou menos o que o que vos parece que é esa palabra. Entón, eh, Eva Patiño, por favor, primeira palabra que a escribo aquí, Primera Raúl. palabra é bordella. Con B ou con V? Con B. Bordella. Influetxe moito, bordella. Con B, Home, bordella. No... Non no quero vas a baixador como no Galicia por diante que nos dan varias opcións para escoller? De xeito, non, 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 así sería moi fácil, así bordella, sería un bordella. un problema máis. Entón, sí, que dides sí, sí, vos... anotada e antes dixe un sinónimo fran que subiu máis unha cousa. Que <laughs> que dides que é bordella? Que vos parece? A min, pois pues, eu diría, eu a min me vem a agora, pois pues, un bordo do pan, sabes? O bordo do pan, pois pues, o reborde dese de bordo, a bordella, non sei eu eh, relacionaría co bordo dunha embarcación o bordo dunha embarcación vale, dinos, dinos aquí o, o Pablo eh, que é o marco das portas e bueno di Moisés que havería que pero bueno a, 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 a raíz do que falábamos antes ¿no? de que máis que morriña foi unha maduración política, pero bueno imos coa palabra. Que vos parece que pode ser esa palabra? Bordella. Bordella. Hmm. Cando queiras, Eva, porque aquí a xente non moito máis. Veña, dalle. Vale. Unha bordella, unha bordella é un vimbio. É unha vara de vimbio. Ah, si sí que dixen antes, vimbio. Ten que ser de vimbio en concreto. <laughs> non, é a vara. De feito, podería ser que aquí sabes que hai ese dito en castelán que é eh, le dar cunha barada de, de avellano. Vale, pois pues poderia ser unha bordella, tamén poderia ser. Beleira. Pero teria que ser si, sí, flexible. Ese. Sí, pero aquí non no se di, é di un dito do castelán. Vale, bordella. En castelán hai un dito rubio. que é como eh pois fulanito que é, pues, que é un gilipollas, eh hai un dito Hoste, non sei exactamente como din, pero eh era para era para darle con unha vara de avellano. Era ah, para darle con unha vara la... de avellano, da beleira que tamén é así bastante sí. avariña, sí. unha bordella. Normalmente sei que o Madia Levo dinos aquí, aquí o Madia Levo cunha vez a levo. atopou unha bimbia no fondo do armario da aula, ferramenta pedagóxica definitiva. Por iso se eres... si vas... Pilar, tines no, as de, decir, de, se de... Vas a hacer festos son vivios, pero o que tiña o mestre na escola era unha bordella. Quer decir, é máis ah. referido á vara, sí, non sí. porque que eu poderías usar para os festos, pero é por iso é unha palabra así que sí que está como moi moi perdida, moi perdida, bordella. Que digo eu, Pilar, ti eres da escola na que algúns mestres aínda utilizaban a, ver, a, a, a regla para darnos que... dedos. Ah, sí, sí. Oh, oh, es, oh, is que iso viví no eu, eh. Pero que, que iso viví no eu, iso máis novo, eh. Unha cousa que eu diga que son da prehistoria e outra cousa que me veñas dicindo, ti. Repito, che, repito, che, Entonces, que, que, que no. eu son máis novo, eu son máis novo e vivino. Eu vino facer iso. Ti no? Eu vino A facer iso, de, moi de neno, pero vino facer. No, non, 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 non. Sí, no, sí. eu non. Hostia, claro, é verdade, non, non caíamos. Eu, eu puxen aquí, pois anotei con, con B. Madia Levo, me cago na leche. Okay. É bimbio, no, bordella, con, é bimbio, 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 con, v. con V. sí. e sí, sí, bordella con B. Onde eu vivo, vale. o, Imos... o, bimbio, chamamos de, eh, unha brimia. Tamén, Abrimia. é unha maneira que temos de decir, unha brimia. Mm. Que non o vas a encontrar no dicionario, pero de verdade, que a maioría da xente di unha brimia. Xurucho que vou acabar facendo un sabes ou non coas palabras as da Eva. Palabras da Eva. Hmm. A ver, a acabar... serán fin. A porque acabar, non te crees. porque, a... escoida, a plantilla teño a feita. Sabes, é eh? cambiar as palabras, poñer as mm. definicións e carretera. Imolo facer, eh? Imolo facer. Imos sacar vídeos curtinhos Venga, vos para vos, YouTube. Vos dar unha... Ay, que facer, igual que, mira, igual que en, eh, en, en, igual que na Balea Vermella fixeran o, o, día que el do xogo cos pues, contidos que xa se traballaran no programa, pois pues, non igual. Vos facedes aí tamén <laughs> pero non, pero non, pero non sei máis falar por falar, é eh? divertimento máis que realmente divulgación. Nós non facemos divulgación aquí. A ver, eu penso hai, que hai, non, eu... vamos. Divulgades, divulgades. Solto estas cousas aquí, profa, e algunhas non están nin no estraviz, eh. Claro, Sabes? é que, é que hai cousas Porque aquí son que son moi moi da casa, moi moi da... locales, moi muy... que ao mellor no tiña que mandarlle un día. Non significa precisamente que haxa non haxa aí un estudo filolóxico de campo o meu o meu traballo teño. De feito, ¿Eh? si que me lleuría recoller eh? as que non aparecen e mandar un correo a Estraviz. Oye, que a traballo Eva, a Portugues. Eva. ¿Qué? Eva, traer máis veces a profe, eh, que a min estamos subindo moito moral xa. Tamén ¿No teño sí? autoestima polas novas. Venia, a seguinte. Mira, a seguinte é eh? grota. Que aquí dirían, grota. de aquí diríamos grota, unha grota, así con pechado, eh? Jrota. Jrota. Jrota, grota. Grota. Grota, grota. Grota, que é unha grota para unha grota, para para vós. Que pensades que pode ser unha grota? Unha grota, jrota. a min só me así gruta, non sei. Si, sí, verdade, o furado, un furado sí. na roca ou algo así. A min tamén, insame, a min tamén bien. me sona iso. Di aquí o, o Pablo por ejemplo, unha coas as dos raposos. As que lle botou a cova. Es que lleboto sí. o café, Moisés. Mira, pois, pues, como a pilar. Eh, a a grota é, por exemplo, pois pues, onde se mete un cuello do monte ou o raposo, así como un un buratiño fondo eh moi feitiño. E esa é moi boa porque hai un dito que se di por aquí que dicían os vellos, xa que xa non se ti que tiña a cona como unha grota. Joder. Digo eu, digo eu, entón Entón, eh, sería un grota, sería sí. o mesmo que unha golpilleira ou unha colleira. Si, sí, si. Sí. Porque unha golpilleira ven a ser un sitio onde viven os golpes, sí. non? Un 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 sí. un furado, non? Sí. Sí. Eses mira. eses furados? Si, sí. unha grota, unha grota. temos moito aprendemos así ate. Eh, déicho déicho vos o dito dos vellos, porque isto sentiu sentiuse hai anos nos bares. A parte disso, é, o típico saber que ten un valor nemoténico incrible. Se non o contas, igual acordábamos da palabra ou non. Pero despois de contálo, imos a acordar seguro. Sí, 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 sí. sí. É que eu, de feito, grota, eu non llo sentín usar a ninguén así en, en milanos mil anos, porque vos sou dos vellos, pero xa, xa son dantes de Cristo, pero o acordo no, é... Eso de... de non sei sé. <laughs> Más non, non é, será dun <laughs> be... <laughs> a idea ven de un vello na taberna dicindo ten con a cona como unha frota Tiña cona como unha frota Un vello, a ver, se si tías neno a millor un vello de 25 anos a, <laughs> a ver, que non quero poñer <laughs> a ver, o a ver que, non, no, que non quero ter que poñer os rombos, eh quero No, es no, que no, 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 pero bueno, eh, pero eh, que esta que... Calcetín, xa pasamos a Mazadeva. <laughs> Claro, é que non, agora... non quería, non quería iso. Imos con outra. Moi... Eh, esta, bueno, eu creo que esta que decides moita xente, despois se sudou vos outra, que é eh, así moi actual, entalar, o verbo entalar. Entalar co frío. Estou entalar. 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 Sí, é que, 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 que vos? Entalar. Que que, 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 significa si pran, entalar. entalar? Estar Espero entalado. Que, com... Espera un momento, inténtalo de novo. Pomo aquí que se produxe un error. ¿no? Pero, sin embargo, teño sí, aquí... Sí, que dar tesa, primer, en Vanessa. Di aquí, eh, Moisés, que atrancado. Di aquí, Vanessa, trancado, que, como, como quedar como... eh, dar tesa, entalar. sí. Eh. entalar. Eh. Eu, eu voume máis pola de Moisés. Eu voume máis pola de quedar atorado en algo. Quedar entalado, entalar. Pon aquí, María Levo, que ao final todas as palabras teñen connotacións sexuais. É unha maravilla. Sí, é que, é que, é que a, Eva, a, Eva non dá, a Eva realmente non dá desconectado. E mira que hai unha semana de diferencia en dun programa e outro, pero ven arrastrando, arrastrando, e non, non hai maneira de crear contido blanco nesta puñetera canle. No, bueno, aquí, aquí en Talar usase si o frío. O sea, estás entalado, está sentalado co frío, é eh? porque se si usa. Eh, bueno, como a veces estas cousas falo así con outra xente así tamén Miro que di Pablo aquí. Miro sí, que di Pablo aquí, que di que entalar é cando pillas os dedos coa porta. Ou igual. No. É eh, si que eh eso de de entesar parece que pa zona de Camariñas e por aí, si que o poderías, si que se sentía o mellor incluso cando eh, entesa o peixe. Xantalou. Ah, Sí, o surelo, sí, sí, xantalou. Pero bueno, sí. nós aquí que usámoslo para o frío, pero sí que me dixo unha persoa que para ali sí que se usaba, por exemplo, para o peixe cando está xantalou, está entalado. Entón, que en, quen que que acertou? Otro, quen no? acertou? Sí, Quedarte eh, Vanessa. Vanessa. A, a profa, é eh, máis Perfecto. Vanessa. A profa, xa tia dixo entalar co. É que eu é creo que, que... está máis común, eh, que que no, é que eu esta es? coñezo, pero por competencia lingüística da casa. Na miña casa sempre se dixo entalar co. Claro, frío. pero digo, entalar co frío ou podes entalar de o que di aquí Moisés, no? De que de que quedas paralizado. Podes entalar tamén aí. Quedar teso. Pois pues, a mellor tiña que buscalo no nuestra no se aparece e se ten algunha máis acepción que a veces levo me cada cada alucine cas palabras, sabes, que unha palabra que destas raras ten no escabir eh? ou 6 acepcións. Escoita, a ver, que te estás molando moito, que eu vou dicindo aquí que isto é improvisado, improvisado, pero levamos dúas semanas preparando o guión e que non miraras no extraviz as palabras tamén. O, o guión entre eles, é que a mí nimu. Mira, <laughs> ten unha libreta. Non aquí, home, mira. Unha libreta. Todo, todo de que teño, ambas galegas. Eh? Todo o que teño é isto. Mira o que teño. Eh? Moi ben. E isto que que vou anotando ah. as cousas para que non se me olviden durante o programa, sabes? Vou anotando aquí para que ah. non se me olvide o que quero dicir. Claro, e veñen el espectador. Pero eu, aquí, un eu mojato, aquí senno, e teño incluso isto contei nuna no Twitter, cousas que as teño que debuchar. Pa uh -huh. palabras que as teño que debuchar. Teño aí un, unha serie o, no, o, o, o Madia Levo, que é un crack Que nos puxo aquí eh, Meter nun paso estreito Puxo o pé entre os xantos E en taleino En taleio Entale -tale -tale. Claro, nese sentido, ben sendo parecido ao significado que lle daba de atorar. pillar os dedos coa man. Si, sí. atorar os dedos na, da, da man ou atorar un pé, sí, sí, sí. Atorar algo nun, nun paso estreito. É dicir, tamén vale pa iso. Eh, non llimos dar máis, porque quedan un par de minutos, uh -huh. nada máis. E neste par de minutos vale. o que vou facer é falarvos de que ímos falar no seguinte patiño en Twitch. Oxe, falamos de ensino, no que poidemos, falamos tamén da, da TVG, falamos de medios, de persoeiros importantes e insignes, etc. Volvemos ao ensino, falamos dos 21 días co galego, xa ves... Pilar, que isto non é nada serio. Isto é polo divertimento. Nada no, xa, xa, xa o que o que, é que é increíble como se pasa o tempo. Eh? Claro, claro, claro. Entón, eh, a, ah, de hoxe, de hoxe andaz seis días, non, Eva, é así. De hoxe andaz seis ah, días. Um. De hoxe ah, en, en 15 días. días. No, en 15 de hoxe en 15 días. De hoxe en 15 días. De hoxe en 15 no, días. En 15. Vale, ah. bueno, pois pues do, vale. Ah. Eh, que nunca digo ben. Cando escoitaxe ti de hoxe en 16 días. No, digo, Eva, de, si digo de hoxe en no unha semana, é en 8 días. De hoxe en 8 no. días. De hoxe no. no, 15. 15 días. Vale, bueno, claro, sí. 7, 7, 14, 15, claro. De hoxe en 15 días, Eh, Teremos aquí a Lorena López López que dito así, dícides vos quén será Lorena López López Pois pues, é escritora, é filóloga e deu clase de galego e aí deixo a hype totalmente arriba, deu clase de galego en Gales e imos falar do galego na diáspora e o que xurda con ela ata aí, ese vai ser o patiño en Twitch de dentro de 15 días okay, Mañá, non se pode faltar mañá temos aquí na Lobeira, nas conversas da Lobeira, porque a Lobeira Today de lunes a mércores non para nada, eh, mañá temos a Isabel Risco, que veñen de tela e pouquiño os do Orgullo Galego. Mais, como eu son un tipo que documenta un pouquinho as cousas e estiven vendo a conversa do Orgullo Galego, non ides ver a mesma conversa de Orgullo Galego na Lobeira Today. Descoñecer máis cousas de, de Isabel Risco. Entón, pasade vela tamén, se queredes se quede descoñecer máis de, de esa grande, de esa brava do país que é a, Eva, a, a Isabel Risco. <coughs> e por min, nada máis. Moitísimas grazas a, a toda a xentiña que, que nos sigueu hoxe. Moitas grazas a profa por ter aceptado esta, esta convidada a botar unha risa así, Voxa, sabéis, y, que, que aquí que o paso pirata. E ensinarnos un pouquiño máis, ensinarnos un pouquiño máis sobre sobre o ensino, sobre a lingua pouco no ensino e todo isto. Eh, pouco falamos de ensino. Insto te que veñas outra vez. Son moitas cousas. Pois pues outra vez, recuncamos, cosas. recuncamos outra vez. Despois do... Escoitame unha cousa, mira, porque non temos ninguna fixada... Xa vai amarrar, pa... Non, vai amarrar. Mira, non temos ninguna se... fixada para despois de febreiro vale porque temos as dúas seguintes, temos as amarradas, imos falar do galego na diáspora e do reintegracionismo, e despois non temos nada amarrado, porque temos aí algunha pendente que está eva pendente de recibir notificación, pero está aí nun limbo. Entón, que che parece se vimos a facer o día despois dos 21 días co galego. Si vemos a facer o análisis eh, numérico e eh, eh, pois mira, eh, de todo o que aconteceu nos 21 días. Pois vamos a un compromiso a porque, Continúa Vanessa por aí. Supoño que estará así, eh, non iría aínda. Podemos no, mirar se si, si está. Si, sí, ainda continua Vanessa por aí. que digo eu, máis interesante que que fale eu, será que fale Vanessa. Pois pues podemos traer a Vanessa que nos fale dos 21 días co galego. Do do digo, despois digo, no, des... digo completamente, digo completamente en serio. Ou podemos falar as dúas, pero eu creo que sería máis eh, interesante escoitar a ah, escoitar as vivencias de, de Vanessa, a experiencia de Vanessa. Si, sí, si sí. Pois pues, eh, ti, ti ese día folgas, Pilar. Ese día estás no chat dándolle ánimos Estoy a no Vanessa. a tecla. E traemos a Vanessa e falamos do... E máis, imos falar dos 21 días co galego e o que xurda. E o que xurda. Doxe en un mes. Eso doxe en un mes. Doxe en vale? mes. Vale, en un mes e pico, porque aínda temos dúas e cada unha vai 15 días separada. Entón... Se si Vanessa non quere, Ah, moi ben, perfecto. Aí fala sí, xa. No que sí. vale. Pois pues xa yo xa, que xa sí, que, no te aceptado. Xa che data, agora agora en canto en canto remate o programa, póñome en contacto co os, os nosos os nosos guionistas poránse en contacto sí. contigo para para agendar <laughs> <laughs> unha data. Pero, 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 o equipo de guionistas do Patiño en Twitch vais de poñer en contacto. O guionista vai dicir, mira, o, o martes ás dez da noite. Bueno, ás dez menos cinco, por aquel... Que tontos de... somos. Pero, ti va cada un que vale por sí, eu non son Bueno, pois pues que tontos son eh? no, ton, no. facendo facendo chistes do guión de non sei que e mestres por aí poñéndolle estas cousas aos nenos e os nenos dicindo, pero si sin si ninguén, se si ninguén guioniza nada no Twitch e tal e eu dicindo, no a ver, pois pues, dille os chavales que joder, si sí que se guioniza e tal. E eu aquí sí. dicindo, non se guioniza. Pois pues non, non se guioniza. O patiño en Twitch non se guioniza porque é no. improvisación. Todo isto, Ademais, mira está... que puntazo para Vanessa é eh, que os seus rapaces vexan que ela tamén está en Twitch. Eh, é certo. Podemos, podemos ah. facer o anuncio aos rapaces cando vai a eu a Atius alí falar. Tamén. Oi, oh, que ben, que boa idea. Verás Também. como lles mola moitísimo. Tamén, alí en, en, en Vigo e en directo, agora que está por aí en Vigo e en directo. De, eh, eh vou eh, dar unha primicia, vou <laughs> dar unha primicia. <laughs> Tedes aquí eh, unha por una certo, escola de Twitch. No, no, mira, mira unha cousa. Eh, unha cousa que che quería xa preguntar antes e foi se me a olla, porque empezamos a falar de temas moi serios, estuvemos moi serios durante un rato. Pero, quen, quen é a madriña dos 21 días co galego? O oh, padriño este ano? O padre, no, este ano non hai madriña nin padriño. Como que no? non? Oh. Non. Non, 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 A verdade, desde que... Desde non que esperaba isto, estamos... eh? Desde... <laughs> Non a <laughs> pues, esperanza, Fran. Eh, a ver, eh, cando, cando, facía, cando facíamos unha pobra, eh, eh, cada ano tiñamos un, un padriño e unha madriña porque era a persoa que nos facía o vídeo do primeiro día. Eh, agora, volta por Fran, moi ben, moi xesa, eh, agora, desde que facemos coa Secretaría Xeral, Non, eh, non hai padriño nin, nin madriña. Eso pasó, eso pasó historia. O último padriño que tuvimos fue. Eh... ¿Cómo se llama? ¿Odolan Robert? ¿Cómo es? Roberto Vilar. No. Sí. Roberto foi, Vilar, o, fue... o último, o último padriño que tuvimos fue él. Que Uy. fuera un puntazo, porque claro. ti xuntas, xuntas os rapaces ali todo o instituto era, ai, oh, era antes da pandemia podías xuntar os rapaces todos ali no, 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 no e posa a, pan, a pantallón a ver quen sai por ali e sai o Roberto ali falando bueno, imagina Para, porque eu teño unha habilidade, eu teño unha habilidade que veume agora cando fixen a broma esta de chorar e tal. Eu teño unha habilidade que poido chorar, se quero. O que pasa que despois dá má risa sempre pero eu si quero podo me quedar serio ahora e empezar que me lagrimeen os ollos, sabes? Que empecen a salir lágrimas vaguas polos ollos. Há de contos no. que tivo que botar este na súa vida con esta habilidade. Imaginade para ter o no. ter xa tan desenvolto. Non, porque despois dame, despois dame sempre a risa. É dicir, eu fago, non? Espoño moi serio e tal. Xa, de xa o que quería. Entre en la si risa sigo, de xa si o que Se sigo, quería. porque cando me río moito, choro. Eu son moito de chorar de risa, non? Entonces, realmente o que fago eh, Carlos? ¿Eso é eh, Carlosita. Entonces os lacrimais, eu eh, non sei, debe de ser defecto do animal, empezan a gotear, sabes? E o malo é eh, que despois, claro, despois hai má risa xa, porque xa me xor, xa me xor má E sei, e eu sei que son que son é que xa esteño nos ollos. E eu sei que son, <laughs> eu sei que son mentira absoluta e entón dá má risa claro, non podo, non podo enganar. A xa Pombo pasa un mismo, vai a dous. bueno, e a que vexe este directo que saiba que hai moito Twitch en galego por descubrir. Eu estou apaixonada co Twitch. Bueno, imos, imos dicir por último unha, unha frase, isto sería máis de patiño en Twitch, o sea, de, de, Non me vedes moitos coloretes. É que claro, puxe un... un poquinho, é que levamos aquí, le aquí. Como facía frío, na calefacción eh? e por non moverme, sair de pantalla de plano, estou pasando a calor. Pois pues mira, unha ímos dicir unha cousa que sería máis da maza de Eva este programa, non sei se sabedes, os que vedes o patiño en Twitch, si de suficientemente adultos para ver a Maza de Eva, pero Maza de Eva é un programa que teremos de hoxe en de hoxe en oito días, Xen... Teremos de hoxe oito días teremos a Mazadeva, que é esta muller que teño aquí ao meu lado, coa coa Sandra, a dietista realista que falan de sexualidade. Entón, teñen, dixo aquí a Eva o doa, o doa, antes de comenzar. Que teñen dúas camisetas máis chulas, unha con sí. sí. Maza, e outra con calcetín. Están a venda, que de verdade, cando era ollo, original, ollo que o mesmo o mesmo para a semana e sorpresa, eh. O mesmo para a semana, ah, eu non digo nada. De hoxe en oito días, coa mesma, hai unha sorpresinha aí, eh? Ai, de hoxe sabes? en oito días, de hoxe a en que vexe... días, vexa... estamos, estamos no primeiro día dos 21 días, non sei se estarei eu para... Pois dixo aquí... Pero, menos dixo máis aquí, que se pode ver grabado. Dixo aquí a, a Eva, a nosa Eva, dixo esta expresión que, que, que me fixo moita graza, comenzando, comenzando o programa, antes de comenzar, falamos un pouquiño e dixo por alguén que lle botaba as nasas no? que, lle, que lle facía as veiras. E fixo-me moita graza. Entón, imos deixar esa expresión como a, a expresión de, do dicho Eva, vale? que tamén imos meter algunha expresión ciña así, ou xe varias, a de tiña cona como unha grota, como unha grota, e esta, y, y, y esta, a, y esta a, de, botaba, de as nasas. botar as nasas, sí, eh... botar as nasas, sí, nasas al xan. Pero non dicimos expresión. que as botaba, eh? Bueno, eh, nada máis, lobeiristas moitísimas, moitísimas, moitísimas grazas pola por ter estado neste programa con nós, por ter comentado no no por ter comentado no noso chat eh, eh, grazas a Madia Lebu pola pola suscripción. Vamos a ver, pola suscripción que lle regalou a Banefsa. Grazas por regalarlle unha suscripción a, a Peña, tío. É que é que iso, é que é que so desa hostia. A ver, iso é verdad... si E ademais son sí. contos. Si. Sí. Entón, ímonos despedir eh, como fan algunha xente do Twitch tamén. Que ímos dicir moitas grazas a Cambiant, a Comando Rot, a Hanzo dice, a Kitten Rescue, a Lurks, a María Levo, a Nacho Ordino, a Pablo Rodríguez Vila, a Sound Alerts, que se debe ser un bot a Triu eh, d'Albert, a Vanepsa e a Xil Rodeiro. Moitísimas grazas por ter pasado Gracias a todos. polo patiño en Twitch, grazas a Profa, grazas a Moisés Pombo e grazas a Streamlabs, a Streamlabs Elements, que tamén están aquí no directo, a Eva Patiño e a Lobeira hey, Today. Moitas grazas, vémonos noutra e apertas. E agora, Ideme dicindo, xa non deixo nin espacio, porque isto vai así xa a, a, a Youtube, a ese reservorio que se está convertindo a lobeira con todas estas cousas eh, dicídeme a quenlle facemos a red imos poñer aquí a ver, quen anda por aí, Miguel temos Fieiro a Miguel Fieiro, a Moito Ollo e a Moixinho a, Mo, a Moixinho a Moixinho fixemos xa onte é eh, que eu eh, outro non o coñezo, coñezo a Miguel Fieiro pois no imos pa de Miguel imos pa de Miguel Imos pa de Miguel. <laughs> Di aquí, María Levo, gracias a Streamlabs. <laughs> Grande, Fran. Sí, é que hai que ser agradecido. É eh? de ben nacido, ser agradecido. Eh, pois pues, a facer a... Unido, aí a Raiz, que está o Miguel Fieiro aí cometando programas aí a tope, que se desvive o home buscando contido para vos entreter en galego. Unido, pois aí. Imos aló lo... Aí falaxes. vimos algo vimos algo ahí eh, está demasiado bueno chao gente cuidad de vos se de gallego